a todos. No, bueno, tiñamos previsto informar nesta rolda de prensa, pero ahora vos contou o porqué da dúbida e unha nota informativa. A idea era, antes de iniciar a información sobre os acordos de Xunta de Goberno, informar dun acto que vai ter lugar o luns en Roma, dentro dunha acción que se chama Inauguración Remover Roma con Santiago, e donde en principio figura a Real Academia de España, donde está o MAEC con Roberto Varela, o conselleiro da Xunta, eu en representación do Concello de Santiago e un representante do Concello de Roma. En principio, lévase traballando neste proxecto dende hai semanas. O que se inaugura o luns é un festival onde, dentro dun foro de diálogo Italia-España, que ten por finalidade, de alguma maneira, empregar a carga simbólica das dúas cidades para xerar unha dinámica de colaboración. É un festival que se prolonga no tempo. No día inaugural vai estar Uxía Senlle con Sergio Tanus actuando, pero xente como Manolo Rivas ou Oliver Laxe van a pasar por ali, non? E, bueno, a consulta que antes lle facía Inés é que inauguralmente, na versión inicial até onte, ademais do representante da Consellería da Cultura, de Román, de eu en representación da Alcaldía, de xente da Real Academia e de representantes do Concello de Roma, bueno, pois na versión original figuraban tamén dous ministros do Goberno de España e figuraban tamén dous ministros do Goberno de Italia. Na versión original. No día de onte comunícasenos que dentro do programa o que é o acto onde figuran os ministros do Estado español e de Italia anúlase e queda únicamente un acto de tarde de inauguración do festival. A información que me chega a última hora é que parece que están reconsiderando a presencia outra vez. Entón, a pregunta que eu facía a vosa compañera é que informo desto. Vale, para que entendades o divertido. Pero, en resumidas contas, independentemente se os ministros son acuartelados ou non son acuartelados para o día 2, utilizando un pouco unha linguaxe para distender, que non se me entenda en termos bélicos, vai haber a inauguración dese festival, sí ou sí, Remover Roma con Santiago, é un traballo que se está facendo coordinado, constanos que dendo o rol do exconselleiro Roberto Varela, que está ao frente do MAEC e da Embaixada, que pretende empregar a carga simbólica de Roma e Santiago para establecer unha relación entre estas dúas cidades, entre os dous estados, que vai a ter unha presenza importante de cultura galega, con nomes como Uxía Senlle, como Oliver Laxe ou como Manolo Rivas, e que para o Concello de Santiago entendíamos que era unha oportunidade importante de cara a ubicar toda a carga simbólica de Santiago, equiparala a unha cidade magnífica e espléndida como é Roma, non? E nese contexto institucional, que están tanto o Goberno do Estado como o Goberno italiano, e que tamén estaremos en representación galega, o Consello de Cultura e eu en representación da cidade. Os actos de inauguración son ao longo do luns. Eu estarei o luns e volverei o martes en voo directo a Santiago, e iso era o que vos queríamos informar. Hai unha nota de prensa que xa foi modificada dende onte polos cambios e que a mellor volve a ser modificada, e iso que queremos que saibades, vale? E dito isto, non sei se quedou claro, logo se queres me preguntades algo ao respecto, paso a dar información sobre o que son os acordos de Xunta de Goberno do día 12, poñome logo vos o dispor para calquer pregunta que querades facer a nivel local, nacional ou internacional. Os primeiros puntos teñen que ver co Departamento, como casi sempre, de Espazos Cidadáns, e o primeiro punto é unha licencia para a rehabilitación dunha vivenda na rúa Aller Ulloa e unha denegación dunha licencia para un proceso de legalización dunha marquesina agrícola situada na parroquia de Marrozos. Hai tamén unha proposta tamén da área de Jorge Duarte relativa ao inicio da resolución do que fora unha concesión de Manial no seu momento do Concello de Santiago coa FEGAM. No seu momento, no ano 2007,
o Concello de Santiago cedeulle a FEGAM unha parcela pública de 3.948 metros cuadrados na zona das Cancelas para a construción dun gran edificio da Federación Galega de Municipios e Provincias, edificio que nunca se chegou a construir. Como sabedes, a sede da FEGAM está noutro lugar, situado no barrio das Fontiñas, e, en principio, xa pasaron os anos que había de prazo para a construción, finalizaba os 4 anos, e, independentemente da laxitude, recibimos a comunicación hai unhos meses por parte da FEGAM que desistían de construir ese edificio. Entón, o que facemos é iniciar a resolución para que esa concesión de Maniala FEGAM volva a patrimonio municipal e que esa finca pública de 3.948 metros cuadrados volva a patrimonio municipal de maneira colaborativa ca FEGAM, que o que nos din é que o que naquele momento se veu como unha posibilidade optimista, pois nos tempos que corren é inviable para a Federación Galega de Municipios e Provincias. Logo hai tamén unha proposta da área de Xanduro relativa á aprobación da adenda ao convenio suscrito polo Concello de Santiago desde Galicia e Augas das Cuencas de España para o que foi unha acción de mellora na Edar da Silvouta no seu momento e que obriga o Concello a pagar 389.921 euros a maiores do que figuraba inicialmente no convenio. Nese convenio figuraba unha cláusula que decía que calquer desvío da obra en fondos económicos tiña que ser asumida polo Concello. Foi do goberno anterior esa cláusula e a obra desviouse nestes 389.921 euros, que é o que ten que asumir a maiores o Concello. Intentamos, de alguna maneira, pelexalo administrativamente, pero a cláusula é clara. Normalmente, en convenios a futuro, en outro tipo de actuacións, os excesos de obra se reparten entre as administracións que asinan o convenio. En este caso, o exceso de obra non lo temos que comer nós como administración. Eu creo que se fixo unha mala negociación, ou cando menos non hubo unha previsión de que isto podía acontecer e agora temos que abonar a maiores esos 389.000 euros. Hai aprobación dos convenios que veñen aprobándose regularmente, tanto que a Asociación Cultural Cidade Bella para o casco histórico como para a Asociación Cultural Tempo con Xeito para o ensanche, para o que son os programas que regulan a programación cultural en varios locais do casco histórico e da zona do ensanche, que veñen cada X meses prorrogándose. E hai tamén a dación de contas de asignatura de diversos convenios con entidades do sector cultural, que coido que pode ser que o teñades vos no vosso resumo, que Rochaforte, 3.000 euros, Museo do Pobo Galego, 10.000 euros, Música en Compostela, 3.825 euros, Cidade Bella, 20.000 euros, Casa da Troia, 3.600 euros, e Musical Solfa, Asociación Cultural, que coido que son 3.000 euros. Tengo aquí en notas de letra de médico. Hai tamén o que é o inicio da contratación, da licitación dunha obra que era un complementario do ano pasado do plan de Diputación. Sabedes que os complementarios son obras que se poden licitar se hai baixas no resto dos proxectos do POS. Aquí hubo unha serie de baixas que permiten iniciar a contratación deste complementario, que é unha millora dos pavimentos en viais de parroquias do rural de Compostela. Estamos a falar de Figueiras, Marrozos, a Sabujeira, e estamos a falar dun proxecto de 211.000 euros, IVA engadido, que de algún xeito vai a permitir acometer actuacións en case 4 kilómetros de pistas do rural en estas 3 parroquias a través deste complementario da Diputación. Iniciase a contratación agora, tardaron uns meses en adjudicarse o contrato para poder actuar. Faise tamén unha xustificación da subvención nominativa que hubo para o Correlingua do 2017, que foron 2.500 euros, e apróbase tamén toda a programación nos centros socioculturais, nos centros cívicos, neste trimestre do 1 de outubro ao 31 de decembro, cun gasto de 96.000 euros para o Concello e un ingreso en pagos das familias que se benefician destas actividades de 13.000 euros. Hai tamén unha proposta da Concelleira de Desenvolvemento Económico, Marta Lois, relativa a aceptar unha subvención concedida pola Xunta para actividades de información, orientación e búsqueda de emprego 2017-2018, que é de 25.000 euros.
hai unha proposta tamén de Marta Lois para aprobar as bases da convocatoria de premios de concurso de ideas e procesos colaborativos para o emprego que é INDEA, que xa se celebrou outros anos, que será presentado pola concelleira e que son unhas bases que están dotadas de 20.000 euros. E hai unha detracción dunha partida no punto 15 e un aumento noutra partida. A detracción da partida no punto 15 ten que ver co programa Compostela Móvese 2017, que estaba habilitado con 155.000 euros e se detraen dese programa 45.000 euros polos límites temporais para xustificalo e para liberar fondos. E hai tamén un aumento de outra partida no que foi unha solicitude de subvención para investimentos en centros de inclusión e emerxencia social da poboación xitana, inmigrante e outras persoas en risco de exclusión, que figuraba a solicitude de 127.000 euros e a solicitude de 167.000 euros. Hai unha corrección de erros que modifican importes de bolsas de comedor escolar dese centro de ensino que figura no resumo no 2016, no mes de xuño. Había un mal cálculo de 90 euros por bolsa, eran 58,50. E logo, dentro das relacións de urxencias, dase conta dunha concesión dunha subvención da Xunta para o reforzo do Servicio de Normalización Lingüística do Concello por 5.000 euros. Auméntase o prazo para presentar proxectos a 10ª edición dos premios Educa Compostela. Estes son os premios organizados dentro do Departamento de Educación con Nova Escola Galega, e auméntase o prazo para permitir maior presentación de proxectos, porque se entendera que o que foi a información do premio que xa vai pola súa 10ª edición non foi o mellor axeitada para promover a presentación, e había solicitudes de Nova Escola Galega de aumentar o prazo polo menos para que se presentaran os proxectos até o 20 de outubro. Hai tamén unha proposta de alcaldía derivada dun acordo da Xunta de Incolsa de constituir 2 avais bancarios para un proceso de regulación que está facendo a Axencia Tributaria cas sociedades municipais do conxunto do Estado, e paso a explicarlo brevemente. Está habendo unha acción da Axencia Tributaria con sociedades municipais, no caso do Concello de Santiago ten Incolsa e Estatusa, no que, de alguma maneira, preténdese requerir que as sociedades facturen o IVA dentro das súas accións e das súas encomendas de xestión. As sociedades, ao longo da túa súa historia, aquí no Concello de Santiago e en outras administracións, estaban exentas de facturar o IVA, e era habitual que as institucións públicas lle fixeran encomendas de xestión. Bueno, dentro das alegrías que nos dá o Departamento do señor Montoro, pois ora se inicia, de alguma maneira, unha regulación desa maneira de proceder das sociedades. Digo que non é específico de Santiago porque está pasando en todos os sitios, incluso a outros niveis, creo que lle afecta, incluso a propia Televisión de Galicia tamén. Eso que nos leva? Bueno, nos estamos, evidentemente, imos a pelexar iso pola vía xudicial, e o que facemos, mentras tanto, constituir 2 avales por 240.000 euros para poder, de alguma maneira, dar garantías dese proceso da Axencia Tributaria de regulación. Por que o imos a recurrir? Porque entendemos que esa regulación podría incluso comprometer a viabilidade de Incolsa, e o temos valorado dentro da Xunta de Administración de Incolsa. É certo que no caso de Tusa é unha sociedade municipal que é menos dependente dos fondos públicos pola xestión de todo o que ten que ver os aparcadoiros, o transporte público. No caso de Tusa é unha sociedade municipal moi dependente dos fondos públicos. Se en estes momentos se consolidara a regulación tributaria da Axencia Tributaria respecto ao pago do IVA, estaríamos a falar de cantidades importantes e podría poñer en risco a viabilidade da sociedade, e é por eso que constituímos estes 2 avales e que adoptamos a decisión no Consello de Administración de Incolsa, e que hoxe se adopta o acordo en Xunta de Goberno. Hai tamén o que é a aprobación do programa destinado ao 25 de novembro na loita contra a violencia de xénero e de todo o custo do programa das accións que serán presentadas na súa totalidade, Compostela en Negro e outro tipo de accións, por un custo para o Concello de 55.000 euros. Sabedes que o programa de Compostela en Negro en estes momentos conta xa co place de 2 deputacións e preto de 60 concellos, e será presentado en breve
para tecer rede tamén no municipal e con outras administracións, e creemos que unha das, de alguma maneira, estandartes e das campañas que facemos en rede das cales sentirnos orgullosa e que está tendo moito reclamo en outras institucións. E este é o paquete que se aprobou en Xunta de Goberno, 55.000 euros para todas as actividades que teñan que ver desa campaña e de outras accións até o 25 de novembro que serán presentadas pola Concelleira no seu momento. E inicia a licitación tamén da fase 2, 3 e 4 de melloras do alumeado que teñen que ver con esos fondos superiores a 1.200.000, 1.300.000 do IDAE que foran concedidos ao Concello para o cambio de luminarias, non? Os proxectos xa foron aprobados en Xunta de Goberno, xa vos informei, e o que se inicia ahora é a contratación. A fase 1 xa está tamén en contratación dende hai tempo, e a idea é deixalos adxudicados antes de final de ano para cumplir ca subvención. E logo hai recoñecemento extrajudicial que ten que ver, por unha parte, 7.455 euros con todo o que teñen que ser os gasóleos e os tickets de autopista dos vehículos municipais, 79.000 euros dunha mensualidade dos centros socioculturais a nome de Arasti e 6.800 euros do que é o mantemento da página web municipal. E creo que isto é todo. Así que me poño a vosa disposición para preguntas sobre isto, sobre o tema de Roma ou outras cuestións que me querades plantear. Respecto da cuestión do IVA de imposto e tal cosa, máis que nada porque non me quedou claro. É que é complicado, Intentei resumilo moito. Sí. A ver, en principio, as sociedades municipais teñen un estatus especial, non son propiamente a administración local. E nós temos dúas, que son TUSA, en todo o tema de aparcadoiros, mobilidade, e Incolsa para dinamización turística. A Axencia Tributaria, nestas sociedades municipais e no resto das sociedades municipais que hai no conxunto do Estado, está iniciando unha regulación porque entende que non están exentas de tributar nas súas operacións o IVA, como a toda agora acontecía. TUSA e Incolsa, nas encomendas de xestión, nunca tributaban IVA, porque era unha das cuestións que estaban amparadas, en teoría, no que é a práctica desas sociedades. Que significa, no caso do Concello de Santiago, pois nos últimos 4 anos estamos a falar dunha cantidade de preto de 250.000 euros para o caso de Incolsa, que é o valor polo cal constituímos os avales. Por que constituímos os avales bancarios? Para facerlle frente a esa reclamación e decir que hai garantías económicas, pero nós vamos a pelexalo judicialmente. Ese é o acordo de hoxe. A valoración é que isto afecta a todas as sociedades municipais, que si verdadeiramente acabara consolidándose esa petición da Axencia Tributaria, poñería en risco moitas delas no conxunto do Estado e no caso do Concello de Santiago non tanto TUSA, porque ten menos dependencia de fondos públicos e municipais como Incolsa, que sí depende en gran parte dos fondos municipais. Expliquei, non? Vale. É que é complicado, estou non simplificando moito. Dixen que isto é unha regulación, é unha nova regulación que está a facer a Axencia Tributaria, en xeral, dentro das políticas de reclamación fiscais, que non afecta aquí, afecta a todas as sociedades municipais que no Estado e que incluso a corporaciones, como pode ser o caso, por exemplo, da TVG. Nós creemos que hai base xurídica para pelexalo. Todos os expertos en tributario nos están asesorando e hai base xurídica. E o vamos a pelexar. Mentras tanto, constituímos os avales por unha cantidad que se representaría os últimos 4 anos para facerlle frente en caso que fora necesario. Por que non o pagamos? Porque pagalo nos impediría reclamar. E nos creemos que hai que reclamar xurídicamente porque a viabilidade das empresas tamén dependen diso. Este debate está dado no Consello de Administración de Incolsa e de TUSA e se ten adoptado estes acordos, hoxe o que facemos é levar a Xunta de Goberno, que é o órgano competente para adoptar a constitución dos avales e o inicio do proceso judicial contra nuestro amigo e colaborador Montoro, que nos quiere mucho e que nos ten sempre apretados aí a bota ca cabeza os concellos deste país e do conxunto do Estado. As preguntas sobre algún dos acordos? Sobre? Veña. Non sei cando vai a ir.
creo que non vai ir formalmente todavía a Xunta de Goberno porque nós estamos na execución de sentencia, vale? Entón, a mesa parece ser que acorda adxudicar a seguinte empresa, pero dalle un prazo de 10 días para ver se reúne os requisitos para poder ser adxudicataria e para que a mos interese. Nos con iso, o que facemos é cumplir ca sentencia xudicial, vale? Que lle daba dereito a segunda empresa no que fora o proceso, non sei se do 2011, xa non lembro os anos exactamente, vale? Queda por ver se a empresa ten interese en prestar o servicio. Sospeitamos que non, vale? Sospeitamos que non porque non só non atende os requerimentos, sino porque ten plantexada un recurso á decisión do xuiz solicitando directamente unha indemnización por non ter sido adxudicataria no ano 2011. Vale? Entón, nos o que facemos é deixar claro que se a empresa non é adxudicataria non é porque o Concello non executa a sentencia e se ten feito todos os informes técnicos e a mesa ahora creo que dá un prazo, dixen de días, pero non sei exactamente os días, para que a empresa diga se reúne os requisitos e se acepta ser adxudicataria. En caso de que ao final se comprobara que non hai interese pola empresa máis que por pelear pola indemnización do seu momento, da adxudicación do ano 2011, pois eso reactivaría o proceso de remunicipalización que está rematado. Está xa con aprobación plenaria e feita a exposición pública, habría que resolver as alegacións. Ese é o momento no que estamos. Vamos a ver, todos os síntomas dan que a empresa non quere prestar o servicio e que quere pelear pola indemnización por sentirse agraviada porque no 2011 non fora adxudicataria. Non é porque sexa unha percepción así subxectiva, é porque ela mesma presentou un recurso ao xuiz dicíndolle que quería a indemnización. Que pasaran moitas cousas dende o ano 2011 e que as condicións variaran e que entendía que non a lugar a prestación do servicio, senón a indemnización. Nós o que estamos cumplindo co mandato do xuiz, de fagan todo o que haxa que facer para intentar adxudicarlle a segunda empresa, que é a que ten os dereitos. En caso de que ao final se demostrara que non hai interese, pois o proceso outro está rematado, está esperando isto. Que máis? Non, podedes, pero a internacional logo volvemos ao local. Eu teño que informar tamén de porras e demás, estas cosas, tamén. Non vai a ser que agora el sub non me quere nun acto, logo compro porras por outro e vou acabar entolecido. Isto é moi complicado. Sabedes que o Partido Nacional Escocés aplica unha acción que vai dende un extremo a outro para ocupar o que se entende, non? A política de Partido Nacional Escocés en Compostela Aberta parece subversivos, antisistema, compra porra, non nos aclaramos. Pero bueno, logo informo deso, se non me preguntáis porque quero informar deso, non? Pero bueno, sí, dime. Eu queria preguntar pola cuestión catalana. Sí, sí. Bueno, eu creo que a miña posición persoal, a miña posición dentro do espazo político que represento está fixada e está explicitada en múltiples ocasións. Non teño participado de movilizacións, teño asinado todos os manifestos tamén que se me teñen presentado e teño feito presenza tamén a pasado fin de semana nun espazo político que reclamaba unha vía de diálogo e unha solución política e o dereito a decidir de Cataluña. Co cal, en ese sentido, creo que estou retratado personal e políticamente, non institucional, non diferenciemos. Vale, dito isto, eu esta fin de semana marcho a Roma. Vale. E o contacto que terei con Barcelona será que fago escala en Barcelona. Se o espazo aéreo non está intervido, estarei en Roma. Vale? E volvemos outra vez a utilizar a retranca galega, que non se me malinterprete. Pero como vexo a todos en un clima tan bélico de linguaxe, eu xa emprego o humor porque creo que é unha ferramenta contra situacións que nos preocupan a todos e a todas moito. Vale? Polo tanto, non estarei no que en Barcelona,
políticamente hai compañeros do espazo da Marea que van a estar ali como observadores, supoño que tamén do BNG, o mellor hoxe Rubén tamén está indo para ali, non o sei, e logo atenderei no sábado unha amplia axenda institucional e me marcharei a Roma vía Barcelona, co cal esa será a miña posición. Logo, eu que agardo? Bueno, pois agardo que impere o sentido común e agardo que a situación, evidentemente, non chegue a puntos de non retorno máis alá dos que se teñen adoptado ao longo destas semanas. O teño dito, teño expresado a miña opinión, entendo que depois do 1 de outubro ven o 2 de outubro e o que non pode ser é que as vías de diálogo queden rotas e o que está a ser, ao meu entender, unha acción de xudicialización e de criminalización do espazo catalán, non chega un punto de non retorno, non teñamos que lamentar situacións de gravidade. Eu estou moi preocupado, podo utilizar o humor, polo que está acontecendo en Cataluña. Isto simplemente é o porto de chegada dunha situación que nace co recurso diante do Estatut e unha situación onde non se aplicaron nin vías de diálogo, nin se buscaron garantías para ir a espazos de referéndum pactado como en Quebec ou como en Escocia e o único que agardo é que esta dinámica destas últimas semanas onde os corpos de seguridade informan de incautaciones de papeletas e urnas como se informaran de incautaciones de explosivos na época de hai uns anos, pois non se chega a un punto de non retorno e que pode haber un 2 de outubro nunhas condicións mínimas para establecer vías de diálogo. Esa é a miña opinión. Máis cousas? Non? Podo informar das porras? Tamén tiramos de... Bueno, se sale unha información, simplemente quero por clarexar, por cortar o debate dunha compra de uns elementos dentro dunha partida de uniformidade da Policía Local adoptado na Xunta de Goberno da semana pasada. Hoxe mesmo din orden, porque o proceso de contratación non está iniciado, de que se modificar ese punto no que a compra de varios lotes de material para a Policía Local. Eran 4 lotes, unha partida de 90.000 euros, e isto era un epígrafe que figuraba en un dos lotes e que figuraba nun informe de parte da Policía, non na proposta, nin no expediente a resolución, nin de fiscalización. O tería feito se o portavoz do BNG me tivera chamado, nin me tivera comunicado, porque eu non o detectei. A proposta é asinada por un concelleiro que sustituía a Xanduro no Bran e non tivo a ben mirar o que era un dos informes do expediente. É unha cuestión menor, pero quero informar, porque a veces eu creo que se buscan máis o titular de o antisistema un día, o represor outro día, e hai as cousas que son máis de sentido común. Oye, que detectei isto. Bueno, pois hoxe que tiven constancia, chamei a contratación, o proceso de licitación non está iniciado e pedín que se rectifique ese punto en concreto e que se manteña o lote que era de 90.000 euros. Como podes entender, pois había 4 lotes na partida de 90.000 euros e esta era unha parte que figuraba nun informe técnico e que non percibimos. Queremos cumplir o acordo plenario, será voluntad no seu momento para os corpos de seguridade e tamén para a Policía Local, co cal quedará modificado e manteremos a licitación. A semana que ven supoñemos que modificaremos o punto e manteremos a contratación e a totalidade. E repito, o tería feito sin necesidade de entrar en determinados debates que a veces parece que buscan máis o titular que a finalidade da cuestión. As veces a cuestión son máis sinxelas. De feito, o expediente asinaba Rafa Peña, pero estaba sustituindo a Xanduro e non creo que sea Rafa Peña precisamente sindicalista connotado e combativo, sospeitoso dese tipo de cuestiones. Nada máis, non? E outra cuestión que quería informarvos, xa postos, porque estou moi falangueiro sin que me preguntades, que estamos moi satisfeitos, porque ao final o que levamos dicindo dende hai meses e nas múltiples reunións de traballo, o proxecto global da intermodal sexa adxudicado ao estudio de Herreros, sin condicionar as dúas fases e mantendo a filosofía do que foi a posta inicial de Compostela Verde. Estamos moi satisfeitos.
tiñamos constancia de que algo así podía acontecer e todos os traballos que levamos feito e todos os avances que se teñen dado bebían desa posibilidade e creemos que se abre unha expectativa de ter unha gran intermodal. E como diría Aníbal, nos encanta que los planes salgan bien. Vale? Te doy unha boa fin de semana.